Nerea e vamos presentarvos o noso traballo das capas da terra. Para este traballo necesitamos unhas cuantas cartulinas de diferentes cores, un encuadernador, un rotulador, unhas tixeiras e un pegamento. Para facelo, primeiro recortamos cartulinas de cores azul, marrón, vermella, laranxa e amarela. Despois recortamos unha cartulina verde e o pegamos aquí con os países e continentes. Logo puxémoslle os nomes a corteza, o manto, o núcleo externo e o núcleo interno. Despois, cun punzón, fixémoslle un punto e metimos un encuadernador para que podera xirar. E así quedou o noso traballo. Bueno, hasta aquí chegamos.